Sabedes de vacas? Eu sei. Tú sabes? Sei que producen un montón de litros que non podes creer. Cantos tetos ten unha vaca? Cantos? Tetos. 9. Cantos tetos ten unha vaca? A ver por aquí. Es que ya me cuatro, porque ya me cuatro. 4. Yo digo 4. 4 tetos ten a vaca, 4 tetos ha de ter. Sempre é a canción así, 4 tetos. Hoy, 6. Eu apuesto por 6, porque todo el mundo di 4 e creo que están equivocados. 6. 14. Ten Vamos a dar 3 opcións. 4, 6 ou 8. 6, eu voto por 6. 6. Áurea. Cal é a proporción áurea? 6. Eu non me acordo a canción. 4 tetos ten a vaca, 4 tetos ha de ter. E non me acordo a seguinte frase, pero sigue que 4 tetos, joder. 9. Bueno, efectivamente son 4 tetos, sí señor. Veña, continuamos aquí co test de deleite. Imos aquí, que tal estades de vacas vosotras? Moi ben, eu teño moitas. Tas moitas vacas? Sí. Es gandeira? Claro, jova. Eu nin a primeira. A primeira, pero bueno, controlades entón, non? Sí, Tú xa ves ao seguro. sí. Comigo vamos a tope, non te preocupes. Moi ben, imos empezar entón con estas preguntas sobre vacas, sobre a poboación gandeira. Galicia é a comunidade autónoma con máis vacas leiteiras, sí ou non? De todo o Estado español, vacas leiteiras. Non creo. No. Gustoume porque xa matizou, xa dixo ela leite. Claro, é que hai ese matiz é o que detalla a pregunta. Entonces non, a resposta claro que non. Bueno, pois sí que é. Non pasa nada, sabe bastante de vacas, pero de vacas, bueno, de leiteiras non sabe tanto, claro. Eu sei das outras. Cantos litros de saliva pode producir o día unha vaca? Cantos litros de saliva? Pero non nos das opcións. Hai tempo, o sea que pensar rápido. 80. 50 litros. No, máis. 20. 100 litros. Por 100. 100 litros. 40. 90. Ten a vosa última resposta. 80. Mais. 100. Entre 100 e 200. Cantos movimentos de mandíbula ao día pode facer unha vaca? Moi alto. 800, 900, 1000, 2000. Mais. 5000. 40.000. 40.000. Buah, es unha pasada. O consumo de leite produce caries. Todo produce caries o que comes. Non, home, non, o leite é bo para, non sei. Depende, po colesterol, non te creas. Bueno, de feito, no, todo o contrario. Reforza a composición dos dentes porque contén calcio. Razas de vaca galega, tempo. Rubia, a rubia e a frisona. Tic-tac. Ya alimia. A cayena tamén. Correcto. As vacas teñen visión de casi 360. Esta creo que son as mismas leiteiras máis de carne, Sí, sí. Eu digo que sí. No. Por que? Xustifica tu resposta. Porque no, como van ter visión casi 360? No. Como as galiñas. As galiñas tamén que teñen. Sí. Eu vino nun reportaje, de verdade, co das galiñas e as vacas, sí. Vino nun reportaje, de verdade. Vale, veña. Da dúas. As vacas eructan. Sí. As vacas eructan. Sí. Eu digo que sí. Erutan. Botan peidos, non? Porque botan peidos tamén eructan. Algúna vez escoitastes a unha vaca eructar? No, pero... Correcto, porque as vacas eructan pero non producen son. Por eso non lo sabemos, claro. Por que todas as vacas teñen nome de muller? Porque son mulleres. Son vacas, mulleres, femias. Bueno, a ver, Non acertei. porque todas as vacas teñen nome de muller. Femias son mulleres. Efectivamente, o razonamento é moi lógico. É moi... Efectivamente. As vacas son... Efectivamente, moi ben. Cantas vacas hai por persoas? 10. 10 a 1. 10 a 1. No, unha vaca cada 5 persoas. Hai máis das que pensamos. Ata que distancia pode ulir algo unha vaca? Tic-tac. 500 metros. Entre 500 e 1 kilómetro. 1 kilómetro. Un kilómetro crees que é moito? Sí, 1 kilómetro é bastante máis. 10 kilómetros.
kilómetros. E crees que unha vaca vai engolir a 10 kilómetros? Correcto! Levades o cartón de leite vacío! Levamos o premio. O leite engorda. Engordas ti o leite? Non, creo que engorde. Non, non engorda. Efectivamente, o leite non engorda. Bueno, eu creo que lles podemos dar tamén un premio aquí a estas chicas. Eu creo que gañaron. Gracias. Quiero que se reivindique en plan el uso de la leche y que no es tan barata como venden en los supers y que los ganaderos cobran muy poco por lo que hacen, su trabajo. Que cada uno quiere ir al que menos cueste, ¿sabes? Al barato, claramente. Y eso conlleva la explotación. ¿Qué vos pareceu o festival? Ben, divertido, moi ben, moi bo rollo, a xente moi tranquila, moi boa leite, en xeral. Muy bonito, pues seguirán disfrutando. Moi ben.